como di? Hai un bandiño de mozos na barriada de Tirán. Ole. Pa facer la caldeirada chamaron o San Cristán. Gustan as jaimas peludas, aunque sean sin cocer. Nécoras en caldeirada, eso sí que vou comer. Trai la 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 la. Se é que hoxe no Quen anda aí, amigos, imos coñecer a Alberto Blanco, un artista que leva toda a vida descubrindo instrumentos dos que paga a pena. Compañeiro, boa tarde, estamos en Moaña, un día radiante, boa música, pero sobre todo a sabiduría popular de ter dedicado moitas horas á música do país. Moi ben, boa tarde. Pois efectivamente estamos en Moaña, na miña terra natal, un pobo mariñeiro, e estaba tocando con un instrumento de raíz, porque nós temos unha fundación, que é a Fundación Legar, que se dedica, ou nos dedicamos á preservación da música de raíz, esa música e eses instrumentos primixenios cos que antigamente se facía moita e boa música. Hoxe no Quen anda aí imos coñecer a Alberto Blanco, como digo, un artista de Moaña, pero tamén do Courel, e imos coñecer de primeira man eses instrumentos que ao mellor non todos coñecen. Vémonos de contado, amigos. Temos ganas de volver, Temos ganas de volver con Duarte, con Xavier.